Onte chovía, pero hoxe lle cancelame. Sí. Pasou da chuvia ou... Sí. Temos aquí o radiador. Hola, buenas tardes. Que tal? Ai, mamá. Tens unha mesa, non visa por nada. Que pues non sei onde está, por qué? Non sabe? Eso é, irán a dormir. Vengan a dormir antes. Vamos a echar el vídeo. No pudo venir. Bueno, e ahora estamos todos, imos empezar. Bueno, empezamos entón coa sesión plenaria ordinaria do mes de marzo. O primeiro punto da orden do día é a aprobación de actas das sesións anteriores. Temos a acta do 25 de febreiro de 2016. Algo que dicir sobre a acta? Únicamente facer unha observación sobre... Puxeron o apelido de Ali do revés no punto 7. Cando leo ela a nosa moción, me parece que o apelido non está do revés. En vez de oía Patiño, puxeron Patiño oía, pero nada, pois nada máis. Partido Socialista? NG? Un inciso. No documento que nos mandaron a nós, na páxina 30, na antepenúltima, aparece un parágrafo subliñado en amarelo. Non sei se por alguna razón en particular. amarelo, sí. Sí, non ten nada. Vale. Non era por si se estaba resaltando algo e tal, pero non vin que tuvera tampouco ningún contido especial ou tal. Tamén non me comentaron nada, debo de No. quedar así cando estuveron redactando a acta. Vale. Nada máis? Nada máis. Bueno, votamos entón votos a favor de aprobar a acta. Vale, queda aprobada. Bueno, o segundo punto é toma de posesión da nova concelleira do Grupo Municipal do Partido Socialista, dona María del Rosario Fernández Piñeiro. Despois da renuncia do anterior concelleiro, hoxe toma posesión a nova concelleira María del Rosario. Achegaste ata aquí? Ves? Xuro e prometo pola miña conciencia honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Vale. Benvida. Bueno, benvida. De sitio. Si no que vaya para arriba, No, no, Vente para arriba, sí. Lo siento, Manu, pero... Bueno, vamos entón co terceiro punto da orden do día, moción do BNG de apoio institucional á candidatura de Xosé Agrelo Hermo para a celebración do Día das Letras Galegas 2017. Manu, explícadela. Fala, Paula, vale. Sí. O Grupo Municipal do BNG de Muros formula para o seu debate en aprobación en pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. A Asociación Cultural O Xeito está a desenvolver os trámites precisos para solicitar da Real Academia Galega que se dedica o Día das Letras Galegas de 2017 ao dramaturgo e mestre Xosé Agrelo Hermo. Precisamente neste ano cumprirase o 80 aniversario do seu nacemento e o 11 do seu pasamento de Xosé Agrelo Hermo.
Non só un escritor de máis dunha decena de libros, senón tamén un director teatral que achegou o teatro aos lugares máis rudimentarios e carentes de mensaxes de liberdade. Fundador de revistas e dinamizador da cultura da lingua galega. Todos os escritos de apoio das institucións públicas e privadas de Galiza ou relacionadas con Galiza que consiga recoller o xeito a dita candidatura serán entregadas en abril de 2016 á Real Academia Galega, para que os teña en conta a hora de elexir a persoa homenaxeada no ano 2017. Debido á gran relevancia cultural e a fonda pegada que o mestre ten deixado na nosa identidade colectiva como pobo, solicitamos do Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: apoiar institucionalmente a candidatura de Xosé Agrelo Hermo para a celebración do Día das Letras Galegas de 2017. A Asociación Cultural O Xeito mandounos unha carta, puxos en contacto co BNG de Muros, que vou a ler agora. A ver, a Xunta de Goberno da Asociación Cultural O Xeito de Esteiro, que me enró en presidir, na súa reunión de marzo de 2016 acordou poñerse en contacto con todas aquelas persoas interesadas das institucións públicas e privadas de Galicia ou relacionadas con Galicia para pedirlle apoio para solicitarlle á Real Academia Galega que dedique o Día das Letras Galegas de 2017 ao dramaturgo e mestre Xosé Agrelo Hermo. Precisamente neste ano cumprirase o 80 aniversario do seu nacemento, e o 11 do pasamento de Xosé Agrelo Hermo. Non só un escritor de máis dunha decena de libros, senón tamén un director teatral, achegando teatro aos lugares máis rudimentarios e carentes de mensaxes de liberdade, fundador de revistas e dinamizador da cultura e da lingua galega. Todos os escritos de apoio á dita candidatura serán entregados en abril de 2016 á Real Academia Galega, para que os teña en conta a hora de elixir a persoa homenaxeada no ano 2017. É por isto que lle dirixo a presente do senso de conquerir o maior número de apoios, que serán recollidos tanto no enderezo postal desta asociación como nos seguintes enderezos electrónicos: soseagrelo@hotmail.com e acoxeito@gmail.com. Un atento saúde e moitas grazas anticipadas polos seus apoios a esta iniciativa. O presidente da Asociación Cultural O Xeito, Manuel Torea. Ya. Bien. Turno de intervención, Partido Popular. Nós xa manifestamos na comisión o noso voto a favor, tampouco temos máis que comentar. Partido Socialista. Nós non temos nada que decir. BNG, queredes decir algo máis? Non. Bueno, pois en compromiso tamén anunciamos na comisión o noso voto a favor. Os que coñecemos a Xosé Agrelo, a Pepe Agrelo en vida, sabemos o que significaba para todos nós, como mestre, como veciño, como director de teatro e como compañeiro incluso, non? Entón, nos parece que é algo que está máis que merecido polo seu labor cultural, a prol das letras galegas e da cultura galega e de moito máis que os que tivemos a sorte de coñecer puidemos apreciar. Así que, se vos parece, sin máis, votamos a moción. Votos a favor? Bueno, punto cuarto son resolucións de alcaldía. Temos as actas da Xunta de Goberno e os decretos do mes de febreiro que foron enviados xunto co resto da documentación. Punto número 5, mocións de urxencia. Hai algunha moción de urxencia? Non. Punto número 6, rogos e preguntas. Partido Popular. Bueno, nós queríamos, en primeiro lugar, facer unhas preguntas en relación coas xuntas de goberno. No pleno de organización aprobouse que a periodicidade das xuntas de goberno era semanal, se celebrarían os venres ás 12, e non sabemos por que no mes de febreiro só houve 3. Tamén queremos saber unha cuestión que nos sorprende un pouco, que na xunta de goberno local, o 4 de febreiro, no punto 8, onde se dá conta da resolución 872/2015, dase conta dunha resolución do concelleiro delegado de Facenda, na que aboca a competencia para o recoñecemento de obrigas de contía superior a 4.000 euros. Pero esa competencia é da Xunta de Goberno local, según o decreto da Alcaldía 476/2015, entón non entendemos moi ben
a que se debe esta vocación. Despois, na Xunta de Goberno Local, o día 19 de febreiro, vemos que se aproba un gasto de 5.000 euros por unha proposta da Alcaldía para a grabación e edición dun documental turístico realizado polo Clube Deportivo Periodipesca, porque, polo visto, vai a celebrar aquí un congreso, unha xornada de conferencias cos temas La mujer y la caza, vivencias venatorias dunha joven cazadora, pesca e competición, lobo ibérico e agroganadería, e na que se vai a incorporar ao cadro de honor desta asociación a nosa alcaldesa, polo que din na súa páxina web. Estamos realmente sorprendidos de que hai uns meses se presentara unha proposta para prohibir os circos con animais e agora se financie con 5.000 euros que nomen a nosa alcaldesa socia de honor dunha asociación de caza. Pero, bueno, supoño que terá algunha explicación. Nos rogos queremos facer principalmente e é que non minta máis a esta corporación. Non imos entrar nas mentiras que leva dito ao longo destes meses, porque senón nos íbamos a eternizar. Nos vamos a centrar únicamente nas que dixo en relación co plan de aforro e investimento da Diputación. Un préstamo a interés cero por importe de 219.233,65 euros. Na acta que acabamos de aprobar, a do pleno do 25 de febreiro, di vostede literalmente, e entrecomillado, que están traballando para levar a cabo as propostas dos grupos para dedicar parte á amortización de débeda e parte ás obras, que haberá pleno para a súa aprobación. Na do pleno do 28 de xaneiro recóllese tamén unha afirmación súa dicindo que, como hai tempo suficiente para aprobar o PAI, se reunirán e traerano de novo a outro pleno, con outra proposta, xa que o que non están dispostos é a perder a oportunidade deste préstamo que fai a Diputación a través do PAI. Pero resultou que nin amortización, nin investimentos, nin nada de nada. Trouxeron a unha primeira comisión e ao pleno de xaneiro unha proposta de amortización dun préstamo. A unha xunta de voceiros posterior esa mesma proposta. A comisión posterior xa eran 2 os préstamos que se pretendían amortizar, pero resulta que, como viñan sen informar, tuvemos que facer outra comisión ao día seguinte. E en esa outra comisión se nos di que a última opción sería amortizar o préstamo, que era a primeira opción en xaneiro, porque sería máis perxudicial para o Concello. Pero, como non houbo ningunha cousa, nin a outra, nin siquera se convocou o pleno para tratar o asunto, cando ademais vostede é consciente de que nós en todas as comisións nos abstivemos no voto, tratando de facilitar un acordo ou unha negociación que non fixo. Se non é capaz de negociar estando en minoría, o que ten que facer é renunciar. Nós, no pleno anterior, rogámoslle e pedímoslle que empregara o diálogo que dixo que iba a empregar. Se vostede, coas súas actitudes, está perxudicando o Concello, o que ten que facer é renunciar. Temos tamén outro rogo en relación co Paseo de Esteiro. A vista de que non son capaces de mover un só proxecto, nós sí que estivemos facendo xestións e a través da nosa deputada no Congreso conseguimos que se aprobe a elaboración do prego para redactar o proxecto para renovar o Paseo de Esteiro. Este non é máis que un primeiro paso cara á renovación total do paseo, pero é un paso importante. E o rogo que lle pedimos aquí é que actúen con dilixencia e non poñan trabas á hora de facer as cousas que se consiguen. Tamén tiñamos unha cuestión que preguntarlle en relación cas queixas de veciños de Uía, coa recollida de lixo. Estes días apareceu na prensa. Eles nos comentan que levan meses con este problema e que se lle está indicando desde o Concello que é un tema de propiedades privadas no que non se pode intervir. A recollida do lixo non é un tema privado, é un asunto público e responsabilidade do Concello. Se non é posible recollelo no punto actual, haberá ou que buscar outro ou facilitar de algunha forma a maniobra do camión. Este non é un problema, ademais, exclusivo dos veciños de Uía, senón que se dá tamén en outros puntos, polo que deberá arbitrarse algún tipo de solución. Queremos saber se teñen pensado facer algo ao respecto. Podemos tamén ver na prensa o anuncio de que se vai abrir a piscina para a semana. É evidente que a señora Alfonso pasa da Comisión de Urbanismo do Concello,
que na que se tiñan que tratar estes temas, como pasa tamén dos acordos do Pleno, co seu pasotismo ilustrado que ilustracións co que adorna estas novas, que non nos dá aos concelleiros, pero sí lle dá aos periodistas. A cousa parece difícil vendo o estado no que están as instalacións, con fungos, levantamento de táboas, desperfectos eléctricos, e como xa temos experiencias en anuncios frustrados deste tipo, queremos escoitar da súa boca se é certo que se vai abrir a piscina en condicións na primeira semana do mes de abril. Plantéxanos tamén moitas dúbidas a xestión que como presidenta da Mancomunidade da Auga dos concellos de Muros e Carnota está a facer. Despois de preguntar en numerosas ocasións por este tema, convocounos a unha reunión sorpresa o pasado mércores con carácter extraordinario e urxente e nada menos que para tratar do contrato de xestión do servizo de agua potable e das tarifas aplicables. Con menos de 24 horas de antelación e sin documentación, houve que decidir a concesión dunha prórroga á empresa adxudicataria, que para nós está a prestar un gran servicio, pero que haberá que aclarar moitas cuestións pendentes. Hoxe leemos na prensa que ten intención de municipalizar o servicio, pero que non é un tema prioritario e pospón calquera decisión. Cun contrato de xestión que remata no mes de abril, cal é entón a prioridade? Que pensa facer? Esperar a que remate a prórroga e que demos sin servicio de agua para potable para considerar este tema prioritario? E todas as cuestións que temos para hoxe. Bueno, pois voulle contestar. Temos, con respecto á cantidade de xuntas de goberno local que facemos todas aquelas que podemos coa asistencia das 4 persoas que estamos ali ou 5 cando está ou ten que estar intervención. Se falta o secretario ou falta algún dos concelleiros, entón ese día non podemos facer a xunta de goberno local. E non sempre podemos estar por motivos varios, por cuestións persoais e por cuestións de traballo, porque hai xestións e traballos que temos que facer fora do Concello, fora desta casa do Concello e incluso do Concello de Muros. Coa resolución do Concelleiro de Facenda por unha factura de máis de 4.000 euros, Tono, podeslle contestar a isto, por favor? Acordaste de cal era? Non era unha factura, aboca a competencia que ten el, di que aboca a competencia para o recoñecemento de obrigas de contía superior a 4.000 euros. Pero esa competencia non é do concelleiro, é da Xunta de Goberno local. Entón non entendo porque aboca unha competencia que non ten el. No, pero creo recordar que fora ao revés, non? Que fora un gasto Leo o texto. que asumiras ti, non? E que como tiña que ser a Xunta de Goberno local, logo ratificáramos na Xunta de Goberno local ou algo así. Vale. Creo que fora así. Se non recordo mal, viña polo tema do duatlón e que era superior a 4.000 euros, pero non me acordo disso. Entón, abocaba a competencia para que decidira a Xunta de Goberno local, pero non teño claro que factura é ou que proposta de gasto é. Non é unha factura. Usted dá aquí dá conta da resolución 872/2015 de aprobación de facturas. E di, resolvo, abocar a competencia para o recoñecemento de obrigas de contía superior a 4.000 euros. Pero é que esa competencia non é súa, é da Xunta de Goberno local. Claro. Entón, non é posible que vostede aboque esa competencia na Xunta de Goberno. Ten que haber algún error aí, ten que haber algún error. Claro, é que ten que haber algún error. Non entendo ese error. Se hai un erro, que o consulten ou que o reparen ou que o miren, porque iso non pode ser. Non, porque as facturas superiores a 4.000 euros sempre van a Xunta de Goberno local. Por iso. Por eso debe haber algún error aí. Bueno, con respecto á periodipesca, contolle. Isto é un congreso que vai haber aquí a finais de abril, do 29 de abril ao 1 de maio, se non recordo mal as datas, donde van a participar periodistas de varios puntos de España e Portugal, donde vai haber charlas, xornadas técnicas e distintas actividades, e donde estos periodistas, ademais de facer estas actividades, elaboran un vídeo promocional do Concello de Muros de aproximadamente 1 hora de duración, que é polo que o Concello de Muros
considerou, ou o Goberno Municipal do Concello de Muros considerou importante facer esa aportación de 5.000 euros polo vídeo promocional e pola promoción que significa que teñamos aquí periodistas de varios puntos de España e Portugal falando do Concello de Muros e do que nel Periodistas hai. especializados en caza. Periodistas especializados en pesca e caza. Con respecto a de que me van a nomear a min socia de honor de esa asociación, é a primeira noticia que teño. A min Está na en súa ningún momento me comunicaron tal cousa, nin me pediron tal cousa, nin me anunciaron tal cousa. Eu creo que a miña postura con respecto ao trato aos animais é públicamente coñecida. E insisto, en ningún momento me comunicaron absolutamente nada de facerme socia de esa asociación que ten que ver de caza. A min non me comunicaron nada. E os 5.000 euros xa expliquei o porqué, porque nos parece que é unha boa promoción para o Concello de Muros ter aquí durante 3 días aproximadamente un mínimo de 40 persoas en Muros que logo van a distintos puntos de España e Portugal, pois falando do Concello de Muros, espero que ben, ou esperamos que ben. Con respecto do pai, vou volver a repetilo. A súa intervención é en si mesma unha pura contradición, en si mesma. Porque ao mesmo tempo que está recoñecendo que houbo 2 comisións informativas e unha xunta de portavoces para intentar chegar a un acordo, está dicindo que non dialogamos e que non intentamos chegar a acordos. Hai unha cuestión importante, para nós importantísima e clave, que hai un informe de intervención que non había ao principio, cando eu dixen que efectivamente que así era, ademais, se estaban traballando para incorporar as propostas dos grupos da oposición a ese PAI. Naquel momento non había, posteriormente, co cambio de intervención, hai un informe de intervención do que xa falamos aquí, que di que coas condicións actuais do Concello de Muros non se debe, non se pode destinar parte do PAI a inversións, non se deben de facer inversións a costa de incrementar o endebedamento. Con respecto ao paseo de Esteiro, pois é unha boa noticia, pero, bueno, eu xa dixen aquí varias veces que tivemos varias reunións co xefe de costas, con Rafael Eimil, e xa el nos comunicara que se estaban cos plegos do proxecto. En calquera caso, agradecemos a colaboración do Partido Popular para conseguir cousas importantes para o Concello de Muros. Pero non é algo no que non esteamos traballando, como é ben sabido tamén. O problema coa recollida de lixo de UIA, vou non explicar, que creo que é importante tamén. Efectivamente, hai varios meses, nos trasladaron varias familias daquela zona de Uía, do Cristo concretamente, que había problemas para que o camión do lixo dera volta donde facía a recollida do lixo, porque había unha propiedade na que moi frecuentemente había coches aparcados. Entón, nos preguntaban se sería posible facer algunha actuación ali para impedir que aparcaran coches ali para que o camión do lixo puidera dar volta. O camión do lixo ou calquera outro vehículo, unha ambulancia ou algo así, que tivera que dar volta ali. Dixémoslle que o íbamos mirar e o miramos. Consultámoslo o catastro e aparecía en catastro, na Xerencia Regional do Catastro, na cartografía que teñen, aquela zona como pública. Ante as dúbidas de que realmente fora público, porque sabíamos que estas mesmas familias así non lo dixeron, había quen decía que aquelo era privado, o que fixemos foi mandarlle por escrito unha petición ás persoas que nos decían que era deles, mandarlle un requerimento por escrito para que, dada esta solicitude que había, nos aportaran documentación acreditativa de que era seu, de que era propiedade privada. Despois de algún mes, efectivamente, creo recordar que 2 ou 3, por aí, non recibimos esta documentación que acreditara que aquilo era unha propiedade privada. Co cal, ante a insistencia, reiteración dos veciños de que fixéramos algo ali para que non se aparcara, tendo en conta que no catastro aparecía como público e que non nos aportaron documentación que acreditara a titularidade privada,
e foi a Brigada de Obras a marcar unhas liñas amarillas para que non aparcaran ali. O mesmo día ou o día seguinte que estaban pintando as líneas amarillas, os propietarios de esa zona se puxeron en contacto co Concello, nos traen ese día documentación acreditativa de que realmente era seu, non cando llo pedíramos antes, senón ese día, e nos din que está cambiada a cartografía catastral dende decembro de 2015. Nos lle pedíramos varios meses antes que aportaran documentación que acreditara a titularidade e lle dicíamos por qué. Vendo a documentación que acreditaba que efectivamente era súa, lles explicamos o por qué mandamos pintar esas raias e lles dixemos que non se preocuparan, que así como se pintaron, así vamos despintar, que se nos aportaran a documentación cando nos lle pedíamos, nos evitábamos todos todo iso, o Concello pintar e despintar e eles o disgusto de ver aquelo pintado. E así foi, mandamos a Brigada de Obras a que despintaran as raias, pero estos, aos propietarios do terreo, colocaron unha cadea ali para impedir que os veciños seguiran aparcando ali. Unha cadea na súa propiedade privada. Co cal o camión do lixo non pode dar volta ali. Tema que está a día de hoxe solucionado, falamos coa Mancomunidade e falamos con FCC, depois de ter coñecemento dos problemas que había coa recollida do lixo, nos dixeron que se colocábamos unha señal que prohibira aparcar nun cruce que hai cerca, o camión daría volta ali e irían a recoller o lixo. Está a señal colocada, co cal, hoxe, e se non mañan como moi tarde, teñen que recoller o lixo. E iso foi o que pasou con ese asunto que efectivamente leva meses que se podía evitar se dende un momento nos aportaran esa documentación e non pasaba nada. É un problema entre particulares? Eu creo evidente que é un problema entre particulares. Que non se recolla o lixo. Porque non, que non se recolla o lixo, non, que se colocara a cadena. Pero É un problema, problema. estou falando eu, vostedes a ti o seu turno de palabra. É un problema entre particulares que acabou provocando que os propietarios do terreo colocaran unha cadea no seu terreo e que se vira afectado un servicio público. Vale. Cando tivemos coñecemento do problema co servicio de recollida de lixo, ese xa non é un problema particular. E ese xa o resolvemos. Falamos coa Mancomunidade e con FCC e está resolto. A menos que nos digan que siga habendo algún tipo de problema, pero que nos saibamos coa colocación da señal e as conversas con FCC e coa Mancomunidade está resolto. O problema entre particulares era o outro, non a recollida do lixo, evidentemente. Que provocou o problema da recollida de lixo? Pois un problema entre particulares. Vaise abrir a piscina, efectivamente. Vaise abrir a piscina a semana que ven. E crean ou non, non hai máis que esperar a semana que ven e logo vemos se é verdade ou é mentira. E con respecto á xestión da Mancomunidade da Auga, xa o falamos onte na Xunta da Mancomunidade da Auga e xa lle comunicamos o que había. Si decirlle que no canto ás tarifas, por exemplo, se fixo o mesmo procedimento que se levaba facendo dende sempre. Se está incorrecto, pois xa o deixamos en riba da mesa e o faremos de maneira máis estrictamente legal e rigurosa. Pero fíxose como se fixo sempre coas tarifas. E do resto era comunicarlle á empresa a prórroga forzosa de 6 meses. Que, bueno, parece ser que era necesario e imprescindible que estuvera en un papel. Eu creo que a proposta non é tan extensa nin tan complicada como para non ser capaces de ter conta dela de xeito oral. Pero, bueno, xa escribiremos absolutamente cada palabra para que este escrito e non haxa problemas. Partido Socialista. Queremos facer echar unhas preguntas e outras, podemos, señora alcaldesa? Sí. Sí, vale. Paso o micro. Pase o micro. Todo mal. Moi boas noites a todos. Bueno, pois eu sigo co lixo. Que pasa co lixo que en Valdexería, na parte do instituto, na parte de atrás, está todo cheo de enseres e todo sin recoller. Ainda pasei agora por ali, está todo con colchóns, con sillóns, sillas rotas e con todo. Sigo ou contestan? Sí, siga, siga. Vale. Cando teñen pensado recoller a poda dos árboles, leva un mes sin recoller. Hai temporales, hai vento, por lo menos en Baño, e está todo polo cachón e todo polo instituto tirado tamén.
Que pasou este ano cas bolsas de estudio da Escola de Música? Sempre se convocaron no mes de setembro, mañá é 1 de abril e siguen sin convocar. Nunha xunta de goberno, señora alcaldesa, está aprobado o gasto para pagar os concursos de Acendendo Nadal e das comparsas. E a miña pregunta é: pagaronse a día de hoxe os concursos de Muros Miromar? Porque o mes pasado ainda estaban sin pagar. E despois teño un rogo, que é que, bueno, todos sabemos que esta temporada todo, hubo moitísimos accidentes de tráfico con ciclistas. Muros é un concello onde está moi concurrido. Entonces, gustaríanos ou rogamos e solicitamos que se poña as señales que sean necesarias todo pola estrada no que é o pueblo de Muros. E nada máis por hoxe. A ver. O Partido Socialista ten máis preguntas, non? Sí, contestas. Sí, sí que yo contesto, pero se me fai todo, logo xa vos contesto todas as do grupo. Ai, olvidamos. Espera, explicamos a vos. Lo del directo. Eso del directo. Primeiro quero facer un rogo, que a xente que vea a retransmisión do pleno pide que para que non queden esquecidas as preguntas sin contestar e a salte, pois que vaya contestando pregunta por pregunta si pode ser. Bien, feito o rogo. Con respecto a Xunta de Goberno local do día 4 de febreiro, no punto número 8, tamén di que vista a relación de facturas F/2015/49, resolves aprobar un importe total de 77.853,87 euros. Pero non temos as copias das facturas. E sempre nos dan as copias das facturas e desta vez non veñen as copias das facturas. Vais a aprobar, a ver, aprobouse na Xunta de Goberno igual, pero dase conto pleno, vais a ter en conta esta dación de conto pleno sin a documentación, sin as facturas. Ou vai quedar en riba da mesa para que vexamos as facturas, polo menos. Porque dar conta é dar conta, enseñar a documentación. Aquí temos outra vez, temos na Xunta de Goberno local do 19 de febreiro, paso mismo, tamén se dá conta de unha aprobación de unha serie de facturas que tampouco veñen. Tampouco nos deron as copias destas facturas. Tamén decimos o mismo, si esta acta tamén queda en riba da mesa para dar conta do que verdadeiramente hai que dar conta, o sea, do que consta na acta, mas da documentación anexa a esta acta. E logo tamén nesta acta, acórdase, a aprobación do acordo de colaboración co Concello de Outes para solicitar unha subvención á Consellería de Economía, Traballo e Industria para o servicio de orientador laboral. O Concello de Muros pon unha parte de cartos, unha parte da subvención e outras son as chegas dos concellos. Como vostede ten a costumbre de que cando hai que facer algún tipo de achega renuncia á subvención, neste caso non vemos que renunciar á subvención, senón que a pide de acordo usted co Concello de Outes. Ca salvedade de que este servicio a sede vai na ter en Outes. Entón, non entendemos moi ben esta postura, porque non pon 6 meses aquí, 6 meses alá, non, senón que este servicio vai a prestarse no Concello de Outes. Si pon que os veciños de Muros poden ir a Outes, faltaría máis, claro. Pero que o servicio vai ser en Outes. Entón, non entendemos, preguntamos, cal é o criterio neste caso para pedir unha subvención con a chega do Concello e para dar un servicio aos veciños de Outes ou desde o Concello de Outes. Tampouco entendemos. Se nos pode dar unha explicación, pois, agradecíamos. Bien. Isto non tiene nada. Logo no decreto número 96
Entre os pagos, pon aquí a Agencia Tributaria prestación de servicios por utilización de dominio público marítimo terrestre e paga 91,64. Queremos saber se este é o permiso da festa de San Pedro. Bien. Resolución número 83/16 do concelleiro delegado José Antonio Uía. Aquí tamén se fai un recoñecemento de pago, obriga, autorización, disposición e recoñecemento de obrigado, así como ordenación de pagos, fase P, dos gastos contidos na relación das facturas 0/2016/1, que ascenden a un total de 3.630 euros. Que nos falta un informe de intervención aquí, porque parece ser que hai co pago desta factura hai un informe negativo de intervención, desfavorable, co cal queríamos ver o reparo ese de intervención. Xa sabemos que non lo vai dar, pero nós temos que pedir. Bien. Despois, queríamos saber tamén se se acordan, canto costou a obra de Chévere. Sabemos que a estas alturas o Concello de Muros ten, como mínimo, 4 denuncias de traballadores da limpeza. Xa as tiña no pleno pasado, cando vostede, falando das mentiras que di a representante, a voceira do Partido Popular, unha máis mentira que usted dixo que non había denuncias dos traballadores de limpeza, que estaba solucionado, que non había ningún problema, e a mentira, e además constanos de que o Concello de Muros xa está emplazado, polo menos en 4. Entón, queremos saber que pasa con esas denuncias dos traballadores e se hai algunha máis de 4. Que pasa co concurso do transporte adaptado? Que non volvemos a saber nada máis del. Tamén queremos pedir... Perdone, pode repetir esta última pregunta? Transporte adaptado. Sí. Que estabas sacando a concurso o transporte adaptado. Que pasou con ese concurso? E logo gustaríanos contar co informe de intervención de como se pagaron as facturas de provisión de fondos do letrado do Concello. Hai 2 facturas que en total son 3.000 e pico de euros cada unha, ou 3.000 e pico de euros as túas, non o sei exactamente, pero que se pagaron contra unha provisión de fondos, non contra unha factura. Entón, queríamos ver ese informe de intervención. A piscina municipal, este mes tampouco hubo seguimento, un acordo plenario onde dixemos aquí que iba a haber un seguimento para informarnos de como iban as obras da piscina. Non hubo ningún, 0.000. E entonces vimos tamén na prensa de que vai abrir a piscina. Entón, a nosa pregunta é si é verdad que para o mes que ven abre a piscina municipal, si se van iniciar os cursos e si solamente se abre ca obra modificada do tellado ou xa está tamén arreglado todo o que se desfixo en estes 9 meses ca agua que caeu dentro da piscina ca desidia do goberno municipal de non arreglar ese tellado. E canto costou esa reparación do interior, polo menos. Decía a compañera do Partido Popular, contestaba usted cando preguntaba sobre o PAI, que non entendeu moi ben. Pois creo que non entendemos nadie, porque eu entendín o mismo. O sea, debe ser que usted nos explicou ben porque eu entendín o mismo. Eu entendín que repiteu unha vez e outra vez, como é habitual neste Concello, desde que estamos todos os tres, pois de que as cousas veñen mal, falta documentación, hai que convocar as cousas 70 veces e aquí pasou máis do mesmo. O sea, tuvo que facer 4 convocatorias e nas 4 convocatorias usted dixo que hubo diálogo. Non hubo diálogo, hubo nas 4 veces imposición do goberno municipal, de decir, ou paga, e está claro, está clarísimo de que non foi un diálogo porque o capricho chegou a tal de que non convocou o pleno. La primeira vez en la historia. O sea, renunciamos a 200 e pico de mil euros no Concello de Muros por un capricho do grupo de goberno, ni máis ni menos.
Unha cousa é que nas comisións informativas opináramos unha cousa e outra cousa era o que se pudera votar no pleno. Usted creemos que é motivo suficiente para que dimita ou non convocar ese pleno. Porque son 200.000 euros dos veciños de Muros, que perdemos ben para facer unha inversión ou ben para pagar parte de débeda. Usted non a convocou. As lenguas din que é porque non estaba aquí, non podía convocalo. Eso é o que di o pueblo de Muros, pero non o sabemos. Nós creemos que non o convocou por un capricho personal. Como non pudo facer o que usted quería durante 3 veces seguidas, pois renunciou a esta subvención. Tamén queremos saber que pasou cos contenedores soterrados. Ainda están sin funcionar, fai 9 meses. A culpa ainda é miña. E logo, con respecto ao da cadea, de esa cadea que usted informa de que o problema do lixo dos veciños de Esteiro, que é un problema particular, nós creemos que é unha pésima xestión do goberno municipal. Pésima xestión. E por qué? Porque tal como usted comentou ahora mismo, empezou a decir que empezou a facer 20 xestións, que todas nulas e todas valeiras, que non valeron para nada, e despois de que pasou un mes inteiro, decideu falar cos da recollida de lixo porque esta xente puxo unha cadea ali. Eu supoño que desde a oficina urbanística do Concello de Muros lle deberon informar de que para pechar calquer tipo de camiño hai que retranquear. Co cal, esa cadea que está colocada, nós creemos que desde o Concello debeuse paralizar esa obra e sacar esa cadea. Eso é o que queremos nós. Que esa cadea non se pode colocar así de... Hai que retranquear sempre que estemos cerca dun camiño. Que pasa? Que é unha disidia total do Concello de Muros e unha xestión pésima. Pésima. O mismo pasa ca xestión do asunto de Espina e Delfín, que efectivamente... Casi nos levantamos pola mañán cunha convocatoria para as 11. Ás 2:30 da tarde chega unha convocatoria sin cumplir ningunha normativa, ningunha, que usted di, hai que cumplir estrictamente a lei. Non sabemos se estrictamente, se non estrictamente, pero se hai unha normativa que di que as convocatorias urxentes non poden convocarse con un plazo menos da mitad do legal para unha convocatoria normal, pois habrá que cumplilo. Non vamos a partir, que xo dixen aquí o día da reunión da Mancomunidade de Aguas, non vamos a partir de un acordo nulo cunha cousa tan importante como a agua de todos os veciños de Muros e Carnota. E falando deso, tamén lle queremos preguntar outra xestión pésima, tamén pésima, por que vostede non lle dou o aviso que lle tiña que dar de acordo co contrato no mes de xaneiro para evitarnos o problema que hai agora de que se a prórroga son 6 meses ou se son 5 anos. A que nos vai abocar isto? Isto vai nos abocar a un procedimento xudicial que lle vai costar ao Concello de Muros sobre 40.000 euros, así ca boca pequeniña. Iso é o que estamos conseguindo con este grupo de goberno, que, por certo, é un error. E logo, con respecto ao camiño de baño, o camiño de baño teñen ustedes unha obra ali. Concelleiro de Obras, quen é? Quintela, non? Bien, pois teñen unha obra ali que a deixaron durante 10 ou 12 días, abriron unhas zanxas, medidas de seguridade cero al cociente, ningunha, unha señora pasou por ali, lastimou un pé, xa vos chegará a comunicación, dispós deixastedes a pala nun terreo privado, dispós deixastedes non sei que cousas nun garaxe, e chamamos por teléfono, a ti en concreto, o Concelleiro de Obras, que creo que eres ti, non? E depois de moito insistir un veciño, pois contestaslle que ese problema que é culpa dos obreros e que os obreros que os puxo o goberno municipal anterior. Creemos que hai que ter un pouquiño de seriedade e que non se pode deixar unha obra 15 días aberta sin ningún tipo de medida de seguridade e polo menos acercarse ali e decirlle, bueno, pois darlle unha satisfacción ao veciño ou pedirlle permiso para poñer a máquina encima do seu terreo. Entón, queremos saber como está esa obra. E nada máis. Nada máis? Bueno, pois contestolles. Lixo en Valdexería en Seres. Contestaslle ti, Quintela. Bueno, non nos consta
unha incidencia na recollida dos enseres. A recollida vense facendo dúas veces ao mes. Polo que nós sabemos, as comunicacións entre Fomento non son co Concello directamente, senón a través da Mancomunidade, e da Mancomunidade a nós non nos comunicaron ninguna incidencia na recollida de enseres. Entón, ou ben os depositaron cando o camión xa pasara, ou o servicio de recollida non nos recolliu. Pero nós que conste que non nos comunicaron ninguna incidencia ca recollida de enseres. Expliquei o problema co RAI, por favor. Bueno, pero que unha cousa é que sean enseres, que sea mobiliario, sofás, muebles e demais, diferente xa son o que son os electrodomésticos. Houve un cambio de normativa, co cal agora teñen que ter un camión adaptado para transportar ese tipo de residuos. Falamos de neveras, televisións, calquera residuo ou aparello eléctrico electrónico. Entón, Fomento nestes momentos lle comunica a Mancomunidade que non dispón dun vehículo adaptado para prestar ese servicio, co cal, mentras non dispoñan del, que non van recoller ese tipo de residuos. Entón, como... Non, xa pregunto. Termino. Bueno, mentras a Mancomunidade non lle dé a eses medios á empresa, a empresa négase a recollelo. Bueno, estáse pagando un servicio e teñen que prestar o servicio. Eu non podo asumir sobrecostes nun servicio que se está pagando e se debe de estar A prestando. obligación de recollelo do Concello, a basura é do Concello. Ahora, e hai un ano para Mire, o atrás seu tamén. turno xa terminou hai un anaco. Sí. Está falando el e ela preguntándolle. Sobre a recollida de poda das árbores, a recollida da poda das árbores ten que facer a empresa que está podando as árbores, porque vai todo incluído no contrato con eles. Agardamos que o fagan en breve, non sabemos exactamente cando, pero agardamos que o fagan en breve. Hai lugares onde hai moita poda, moitos restos de poda, porque levaban varios anos en podar as árbores, en algún lugar en concreto. En Baño non, pero en outros lugares sí, entón teñen que recollelo todo. Quintela, querías dicir algo? Sí, bueno, quería aclarar que dado o volumen do traballo para realizar a poda, evidentemente en algúns sitios levaba aproximadamente 6 anos sin tocarse os árboles, concretamente o Artón, polo que nos dixeron tamén no Cachón, levaba varios anos sin podarse. Entón, dada a envergadura dos traballos a realizar, se optou por que se realice primeiro o traballo de poda e despois se vaya facendo a recollida da mesma. Hai unhas semanas se recolleu por Louros, se recolleu en Muros xa no mesmo momento para evitar problemas polo paseo, en espacios onde se considera que se perxudica menos aos veciños, pois permanece nas zonas ata que se rematen os traballos de poda. Con respecto ás bolsas de música, non pasou nada. Estánse traballando nelas, están en intervención en secretaría, traballando nos informes da proposta que fixo o director da Escola de Música. E non é certo que este ano non vai haber bolsas da Escola de Música, como algunha persoa xa comentou en Facebook. Estou dicindo que están sendo informadas en estos días por intervención e por secretaría. Ascendendo Nadal e comparsas pagáronse, e se hai algún concurso pendente de Molos Miramar, pois non o sei, preguntareino, se o vai é porque algún problema houbo ca documentación ou con algo, que eu saiba non, pero bueno, mirareino a ver que pasou. Pois mirarei a ver que pasou, se é certo que están sin pagar. Sinais para ciclistas, non sei exactamente a que zona e que tipo de sinais se refire. A toda a zona do Río de Luz, a carretera general, onde se poden poner as señales para que a xente vá en moto, os coches, de precaución. Señales de limitación de velocidade dos coches. Vale. Os ciclistas. Con respecto a que a xente que ve o pleno por internet solicita que conteste pregunta a pregunta, bueno, pois está ben saber que cando despois de tantísimos anos negándose a gravar os plenos, agora se preocupe tanto porque a xente teña un bo visionado dos plenos. A verdade é que é grato ver cambios de postura positivos. Moi grato.
Pois probablemente siga contestando as todas xuntas, O sea, porque non me dá queda la o gana. debate máis ordenado e menos Non me dá la lioso. gana. Con respecto a que quere ver as facturas das que se falan en varias actas de xuntas de goberno, o punto da orden do día é dar conta das resolucións da alcaldía. Se quere ver as facturas, non ten máis que solicitalo, vir ao Concello e as ve todas as que queira, durante o tempo que queira. Pero é dar conta de resolucións de alcaldía. Nunca se proporcionaron as facturas, É mentira. nunca con ningún goberno municipal, xunto con isto de aquí. No pleno pasado... Non é mentira, tanto é verdad que vos teño solicitado moitas veces sendo parte da oposición e non conseguir velas. Agora non pasa, se as quere ver, solicíteas e No veas. pleno pasado estaban as A facturas. relación de facturas. Claro, a relación de facturas, pero non está. No pleno pasado estaba. Pero as facturas non ten máis que solicitar velas e Pero por vendas que non ver. están en este pleno? Se tuveron no pleno pasado a relación de facturas. E no anterior... No, no pleno pasado había un recoñecemento extrajudicial de crédito e esas eran as que estaban aquí. Non me interrumpa que lle estou contestando. É así, revise o visionado do pleno, visione outra vez, míreo, e así sale do seu engaño. Teño os papeles, Nunca viñeron, bueno, teña o que queira e non nos perda. Mire o pleno, se quere, non me interrumpa, vale? Sí. Mire o pleno, as facturas que había eran as do recoñecemento extrajudicial e as outras nunca viñeron ao pleno, nin con este goberno, nin con ningún outro. Con algún outro había problemas para velos, con este non. Solicíteas e ve todas as que queira. Nunca nos dou nada do que pedimos. Subvención para orientador, varias cousas e algunha indirecto, ademais no pleno. Mentira. Subvención para orientador, Outra orientadora laboral conxuntamente co Concello de Outes. Vai estar no Concello de Outes, sí, pero tamén no de Muros. Vai estar, que non o poña non quer dicir que non vai a estar. Estoulle contestando. Vai a estar 2 días en Muros e os outros en Outes. Non sei exactamente que días, porque vai estar na oficina na que estaba o GAC, digolle ademais donde, e se o GAC necesita algún día, pois coordinaranse para non coincidir no mesmo día. Entón non se solicita ningunha subvención para o Concello de Outes, solicítase para o Concello de Muros. Eso pono a Xunta de Goberno. O pago que hai a Portos no decreto 96 non é o de San Pedro. Canto costou a obra de Chévere? Pois exactamente o importe non o sei porque non teño a suma de todos os gastos que houbo. Pero aproximadamente, se lle vale, aproximadamente 7.000 euros, dos cales aproximadamente a mitad se fixo cargo o grupo Eroski. Denuncias de traballadores da limpeza. Efectivamente, hai 4 denuncias de traballadores da limpeza. En que situación está? Pois temos temos fixada un día para un acto de conciliación. Non sei exactamente as datas, son agora en abril. 4. Iremos ao acto de conciliación. 4, sí. 4 traballadores. 4. En 9 meses. Concurso de transporte adaptado. Pois mirámoslo, pero creo que non era necesario convocalo. Ainda de logo non me trasladaron absolutamente nada. De todas maneiras, o consultarei con Secretaría de Intervención a ver se hai algún problema e algunha necesidade ou obriga de convocalo. O informe de intervención que solicita sobre a provisión de fondos do abogado, non se preocupe que con moitísimo gusto llo damos. Vanse iniciar os cursos na piscina, efectivamente, e dentro os desperfectos que había eran sobre todo de limpeza. Están rematando estes días, hoxe estuvo o encargado de mantemento da lei da piscina e persoal da Brigada de Obras facendo labores de limpeza. Vanlle dar un líquido que llo dan mañán, non quintela mañán, que llo dan mañán para os hongos da madeira de arriba e son os desperfectos que houve, non había desperfectos de obra. Hai algún desperfecto donde está a conserxería, donde están as administrativas, no Plador. Eso sí que falta pendente de arreglar, pero non lle afecta aos usuarios. Estivemos aínda hoxe ali, pola mañán e pola tarde, por certo, na piscina, xa falamos co persoal da piscina e non son desperfectos que lle afecten directamente aos usuarios e usuarias, co cal non hai ningún problema, estánse arreglando. Pai, xa o contestei varias veces, pero volvo a contestar. Por un capricho do goberno ou por un capricho de 2 partidos da oposición,
Se o noso é un capricho de non querer endeudar máis o Concello de Muros para facer obras que se poden facer sen endeudalo, pois daquela sí, un capricho. Pero igual é máis capricho querer endeudarse sin necesidade de facelo. E non perdemos a 200.000 euros dos muradanos, son 200.000 euros que a Diputación lle presta ao Concello de Muros que este ten que devolver. Non lle regala, Hainos que devolver, por lo tanto non perdemos 200.000 euros, perdemos de endeudarnos 100.000 euros como propoñía o Partido Socialista e o Partido Popular. Os contenedores soterrados, como vostede ben sabe, non estamos en situación de poñelos a funcionar, e tamén sabe por qué, hai problemas en toda a mancomunidade do Liso coa empresa de FCC, que non son problemas co Concello de Muros, son coa mancomunidade do Liso, non co Concello de Muros. En esta situación é difícil poñer en funcionamento novos servicios. O Liso en Uía, vostede opina que hai que sacar esa cadea. A mí me informan e asesoran que non debemos meternos aí, que nos extralimitaríamos, porque para unha cadea non é necesario solicitar licencia cando se pon en propiedade privada. É o que a min me asesoran e me din. Quen lle di? Con respecto a Espina e Delfín, convocatoria sin cumplir a normativa, non é certo. De feito, aquí, se iso fora certo, pois igual hai que revisar os plenos convocados anteriormente a ver cantos son nulos, porque nós temos asistido aquí a plenos extraordinarios e urxentes con bastante menos antelación que un día, e a normativa é a mesma, como se leu aquí, como informou o propio secretario onte na Xunta de Goberno, de unha sesión plenaria. Por lo tanto, unha sesión extraordinaria e urxente pódese convocar como se convocou. O señor secretario advirtiu de que podía ser nula no seu informe. Camiño de Baño, saneamento de Malís. É esa a obra? Sí, é esa. Quintela, informas de ti, que ainda estuvestes hoxe con este tema. Bueno, é unha obra dunha conexión de saneamento a unha vivenda. A verdade é que se demorou nos plazos de execución polas dificultades para a apertura da zanxa. Eu recibí unha chamada o mércores dun veciño dali. A conversación que tiven con el foi a que tiven con el. Eu acerqueime ao sitio. Bueno, dada a conversación, eu xa lle pedín disculpas pola demora nas obras. Fun ao sitio coa aparellador municipal, vimos como estaba a situación e, bueno, tomaremos as medidas oportunas para que na próxima semana se resolva. E non só falou o concelleiro de obras, eu tamén falei con eles E hoxe sacaron a mesmo, máquina outra vez. do torreo privado, sacaron a máquina, sin permiso. Sí? Non sei se está a máquina ali, eu por ali non fun, digo que eu tamén falei con eles. E non me comunicaron que houbera ningún problema con ningunha máquina e ningún terreo. A primeira noticia que teño é que vostede me dá... Bueno, xa está claro que minte que non desde hai moito tempo. Está clarísimo. Acabouse o tempo. Venega, rogos de preguntas. Boas noites. Boas noites. Primeiro de nada, queremos desmarcarnos das intervencións dos outros dos grupos da oposición, na que piden dimisión. Ya está desmarcado. Ao contrario, queremos apelar á coherencia política, está na súa man resolver os problemas que consideren que pode haber no Concello de Muros, porque teñen maioría holgada para facelo e teñen legalidade vixente. O sea, quizá dicen de demagosias é que fagan o que consideran que teñen que facer, que non poñan a máis de terceiros solucionar os problemas que les poden solucionar que son as cosas. Señora Alcalde, se é unha pregunta... Non interrumpa, vale, rematou o seu turno. E non lle aviso, non volvo a decirle que non interrumpa. A próxima vez lle advirto por primeira vez. Deixe, está no seu turno de palabra, deixe que faga os rogos e preguntas que ten que facer. Ninguén se meteu nas súas, el non se meteu nas súas. Respeteo. Gracias por deixar preguntar, Caridad. Pregunto. Como concelleiro do BNG fixo unha petición ao Concello a día 15 de marzo que dicía o seguinte: a actitude que está a manter a Unión Europea na crise das persoas refugiadas só pode ser definida como escandalosa e totalmente inhumana. Nas últimas datas observamos como se entrega unha cuantiosa cantidade económica dos impostos dos povos integrados na Unión Europea para mercar o Estado turco, facendo que este feche as súas portas prohibindo o desplazamento de centros de miles de persoas que marchan dunha guerra que foi orientada polo denominado mundo occidental. Ante isto, solicitamos o seguinte. Agora, en sinal de denuncia desta barbarie humanitaria,
Solicitamos que se retiren as bandeiras da Unión Europea que se atopan nos diferentes edificios municipais. Gustaríanos saber por que non se tivo a conta esta solicitude. No pleno anterior, argumentamos a necesidade de organizar Protección Civil para que sexa capaz de dar unha cobertura máis áxil e eficiente a todas as parroquias. Propuxemos a creación dunha agrupación por parroquia que conte con 3 ou 4 voluntarios, como mínimo, en cada unha delas, incentivando a participación cidadá con distintos estímulos. Douse algún paso deste goberno municipal para poder en marcha esta iniciativa? No pleno anterior, rogamos que se chamasen aos distintos grupos municipais para traballar sobre os orzamentos. Como non se nos fixo caso neste rogo, trasladamos as seguintes preguntas ao respecto da elaboración dos mesmos. Vanse engadir nos orzamentos partidas para as seguintes propostas: o viveiro de empresas, a rehabilitación do Cine París, a habilitación de bocas de rego nos núcleos rurais aos que non ten acceso ao camión de extinción de lumes, creación do Museo do Mar, mantemento e mellora da sala Nasmo, reapertura das oficinas de turismo, axuda a familias en risco de desafiuzamento da primeira vivenda, axuda a familias que padezan pobreza enerxética, reapertura da casa de acollida para mulleres vítimas da violencia machista, eliminación de barreiras arquitectónicas, aumentar o orzamento para clubs e asociacións deportivas que se dedican ao deporte base, recuperación das rutas dos muiños e demais sendas fluviais do Concello. Nomeadamente queremos resaltar o lamentable estado dos muiños de Louro, os cales se atopan doutra volta en estado ruinoso, cos tellados caídos e cheos de maleza. E recuperación de sendas peonís e roteiros de senderismo nos entornos naturais do Concello, con especial atención ao entorno natural de Montelouro e a Lagoa de Salfas. Como non se deu ningunha reunión para negociar os orzamentos, pois fixemos aquí un pouquiño algunhas das cousas que nos consideramos que deben incluir ditos orzamentos, un pouquiño para procurar avanzar algún paso xa nesa redacción, non? O sea, se estas cousas están incluídas, pouco nos quedará que negociar xa no tema dos orzamentos. Chegaron a nosos oídos denuncias de veciños de Esteiro que observaron obras nas últimas semanas na Illa da Creva. Denuncian ademais que estas actuacións non son un feito esporádico, senón que os ocupas que se apropiaron ilegítimamente da illa levan facendo obras de xeito continuado no tempo sen ningunha repercusión. Ten coñecemento o goberno municipal de que se están facendo obras ilegais na illa? Concedeu licencia ao Concello para levar a cabo estas execucións? Ten pensado o goberno municipal levar a cabo algunha iniciativa que devolva a Illa da Creva aos seus lexítimos propietarios, que é a veciñanza de Esteiro e por extensión do Concello de Muros? No pleno anterior, rogábamos a creación dunha comisión de persoal que homologue os procesos de selección de persoal temporal do Concello. Hai algún progreso neste aspecto? Teñen pensado elaborar unha relación de postos de traballo que clarifique a organización de persoal do Concello? Hai algún avance na negociación con Telefónica para dotar de ADSL as parroquias da Velleira Torea? Está instalado o repetidor de Santa Catalina, o repetidor de televisión? Recibimos constantes queixas pola nula visibilidade que hai no cruce de Freixeiros. Vaise tomar algunha medida para mellorar a incorporación dos vehículos que acceden á estrada xeral desde este punto? Vaise restituir a rede de vólei praia de Parameán antes de que chegue o verán? Vanse instalar máis redes do estilo en praias de outras parroquias? Vaise elaborar material de información turística para aproveitar a temporada alta de visitas? Creemos que é positivo adiantarse que non nos pillo o touro, se é tan pesado facer algunha iniciativa deste estilo. Que sabe o Concello? Isto xa se comentou polo Partido Popular, do amaño do paseo marítimo de Esteiro. Vai actuar o Concello de xeito unilateral nalgún punto para amañar algún tramo, como se ten comentado aquí algunha vez? Vaise levar a cabo algunha actuación na antiga unitaria de Portugalete? Tanto o edificio como as árbores atópanse nun estado de total abandono e é preciso que se actúe para evitar as molestias á veciñanza e males maiores derivados de algún desprendemento. Nestas semanas pasadas podemos observar que estaba depositada no Porto de Muros unha estrutura das coñecidas e polémicas gaiolas de salmón.
Sabe o Concello que aconteceu con esta estrutura? Está a empresa adxudicataria desta explotación colocando novas gaiolas na ría? Ten pensado actuar de algún xeito o Concello para procurar non só que non se instalen máis gaiolas, sino que se retiren as existentes? A fábrica de Sel fixo estas semanas pasadas a función de auditorio improvisado para albergar distintas actividades culturais. A provisionalidade da instalación non permite que os eventos que ali teñen lugar podan desenvolverse con normalidade da que gozarían nun auditorio acondicionado de forma permanente, como podería chegar a ser algún día o edificio do Cine París. Destino para o que o Concello adquiriu esta propiedade durante o goberno de Domingos do Sil. Que vai acontecer ca nave de Sel? Vai seguir a grada provisional instalada na antiga fábrica de xeito permanente para futuros eventos? E a última pregunta que tiñamos era en referencia ao punto de recollida do lixo en Uía que está sen recoller e que entendemos que xa está contestada. Nos rogos, desde o primeiro pleno desta legislatura, vimos reclamando do Goberno Municipal que elabore un plan de mantemento xeral para os espazos e as instalacións públicas que remate coa improvisación caótica na que leva inmerso desde fai anos o Concello, no que o mantenimento funciona a golpe de chamada telefónica e queixa veciñal. Porén, mentres esperamos pola elaboración do dito plan, rogamos que se actúe de maneira urxente nos seguintes puntos. Reparación da beirarrúa do Furón, xa demandada con anterioridade. Aproveitando as obras de reparación do parque, entendemos que debe amañarse tamén a beirarrúa, que se atopa nun estado lamentable. Remate do acondicionamento das beirarrúas en baño. Téñense amañado antes das eleccións algunhas beirarrúas, pero outras que nomeadamente consideramos que son as que estaban peor, como pode ser a que vai dende a ludoteca ata o cruce de Anido e de aí en adiante que era cara a Boavista, esas están sin tocar e son as que peor están. Solicitamos eso, rogamos que se remate con ese traballo. Tamén rogamos o amaño de socavóns na Pontella, en Solleiros, que nos comunicaron que había un socavón grande ali, no paso de peóns de Roquiño, no camiño que sube de Sistamares a Pallajeira e na rotonda do Coradoiro. Todos eles son socavóns bastante importantes. Non queremos facer do pleno un rutinario de decir onde hai baches e onde non, pero consideramos que estes necesitan urgentemente ser amañados. E tamén consideramos que se debe reparar de forma urxente o espazo lúdico e deportivo no Pinar do Coradoiro. Se han demandado noutros plenos con anterioridade, a poder ser antes de que chegue o bo tempo para que se poda disfrutar plenamente. E demandamos tamén a reparación do paseo marítimo de Louro, o cal presenta deficiencias graves nalgúns dos seus tramos. Desde outro punto, queremos solicitar a retirada da cerca que separa os bancos dos columpios no Parque da Sala Nasmo en Baño. Hai entre os columpios e os bancos hai unha valla instalada aí, e os nenos, para ir xunto ás nais que están sentados nos bancos, dedícanse a subir por encima da valla, é unha molestia e máis un risco para os nenos de 4 ou 5 anos que anden subindo esa valla, que entendemos que esa valla aí non ten moito, o sea, non ten moita razón de ser que este aí esa valla. Por último, rogamos que se cumplan os acordos plenarios e non volva a pasar o que aconteceu coa Comisión Informativa sobre as obras da piscina. Alegrámonos de que por fin se volva a abrir a piscina. Entendemos que foi moi dificultoso realizar a obra por cousas que viñan xa do pasado e por cousas sobrevidas con posterioridade, pero entendemos tamén que, habendo un acordo plenario que solicitaban a Comisión Informativa para falar deste tema, non entendemos que nos teñamos que enterar pola prensa de que se vai a volver a abrir. Esperamos que para outras veces se convoquen as comisións que se teñen que convocar. Nada máis. Moi ben. Con respecto á riada da bandeira da Unión Europea, o estuvemos valorando e ao final decidimos non baixala porque aínda que compartimos a idea de que hai demasiada pasividade cun conflicto tan grave como conflictos tan graves como os que estamos vivindo habitualmente, demasiado habitualmente, non nos parece que con arriar a bandeira se vai a conseguir nada e non é algo generalizado en Europa. Entón, bueno, ao final decidimos que quedara aí.
Co de Protección Civil falamos co xefe de Protección Civil e, bueno, a ver que nos propón, a ver primeiro se hai persoal abondo para facer un grupo por cada parroquia, que é complexo, pero, bueno, está mirando e estudando. Sobre os orzamentos, pois son benvidas todas esas propostas, pero, bueno, haberá ocasión de que nolas fagades máis detalladamente, porque haberá reunións previas antes de traer os orzamentos a este pleno. O concelleiro de Facenda pode comentalo, ten unha base de orzamentos preparada para poder traballar sobre ela e agora, bueno, pois faltan as aportacións dos grupos da oposición. Entón, en breve... Dentro dos orzamentos falta o punto de gastos de persoal que se está pechando e no resto hai un borrador preparado para que o vexamos todos e todos estemos de acordo en no que queremos invertir os impostos dos vecinos. Pero, bueno, será vos presentado e traballaremos sobre el coas aportacións. Por certo que é un borrador, que non é unha proposta que... Non temos coñecemento de obras na Creba e, polo tanto, dende aquí, dentro do Concello, non se deu ningunha autorización para ningunha obra na Creba. Pois están a facer obras, e máis non de agora, de fai moito tempo. Pois... Durante o ano pasado instalouse fibra óptica, incluso. Mandaremos o Concello no que hai fibra óptica. Mandaremos ao inspector de obras a que, bueno, a ver que mire a ver que pasa, investigarémolo. Nada, non sei se ti sabes como se instalou, estabas mandando daquela, pero... Pois non. Non temos coñecemento. Nós, dende logo, non temos coñecemento. Estaba parado o reporte estaba parado. Eso é dirigido ao controlar. Pois non sei se nos rematarían estes días que estaban obrando ali. Bueno, con respecto ao cruce de Freixeiros, ali xa no mandato anterior se colocou un espello para facilitar a saída dese cruce á carretera. Aínda así sigue sendo peligroso e o que falta é, bueno, conseguir que non aparquen, sobre todo na parte de arriba, tan cerca do cruce. Eu creo que o único a lancha, sí, sobre todo a lancha é o que máis estorba. Pero se non deixan de poñer a lancha, unha liña amarela resolve o problema, se non hai que ir máis alá. Bueno, pois se non nos queda máis remedio, acabaremos poñéndoa. Porque... Con respecto da rede de volei praia en Parameán, pois volverase a poñer, e de poñelo en outras praias, pois, bueno, vai depender do que nos coste o orzamento. En principio, se non é un coste moi elevado, e o miraremos. A RPT, elaboración da RPT, que era outra das preguntas, bueno, é unha das prioridades, das cousas importantes que este goberno municipal quere facer. Cada día somos máis conscientes da necesidade de unha boa RPT e estamos mirando a maneira de abordala, porque, bueno, contratar unha empresa é costoso, estamos mirando a ver se a través da Diputación se pode, estamos buscando a fórmula de que sea Podedes recoller a que estaba a lista para aprobar. Había algunha aprobada e que esa recollerase de todas maneiras, esa ten 4, 5 ou 6 anos, non sei canto. Debe de ter aproximadamente 6 anos. Hai que revisala, como mínimo hai que actualizala, se é que serve. A ver, a que recollela e a ver como vai. Das bases de selección de persoal, falei no co funcionario que leva estes temas, pero por agora non temos avances aínda. O repetidor de televisión en Santa Catalina, na illa non, nas inmediacións de Santa Catalina, non está colocado aínda, xa comentamos en algunha ocasión que colocar ali a torreta que se comprou hai tempo no Concello, non nós, anteriormente, non é posible. Pero non cederon veciño un terreo para facer a colocación. Pero o terreo que cedeu o veciño non é mesmo ali, é máis ou menos separado uns 100 metros.
E non é só colocar a torreta, é levar a electricidade hasta ali. E para levar a electricidade ten que pasar por outras fincas. Entón, é unha boa idea, eu xa falei co veciño, bueno, falou el comigo ofrecendo ese terreo, por certo, pero hai que ver a maneira de poder levar luz hasta ali, senón. O da retirada da valla no Parque da Nasmo, pois mirámolo, hai que mirar se hai algún problema de seguridade ou de, sabes que agora nos parques infantiles hai unha normativa moi estricta, entón mirarémolo, en principio, bueno, mirarémolo e falarémolo cos usuarios máis frecuentes. A non ser unha demanda que nos chegou Da dos Nasmo. usuarios, non sei se pode. Pero a valla non está Sacar entre esa bancos e valla. o parque, a valla está entre a Nasmo e o parque. Xa, pero na Nasmo hai bancos. Pero que hai usan bancos. os nenos. Hai bancos. Hai bancos ali no parque Xa. tamén. Xa, pero moitas nais utilizan eses bancos. Será porque están máis recollidos, non sei. Xa. Pero bueno, igual un cancelo mismo na valla ou algo solucionado o problema, non sei. Mirámolo. Eu, en principio, non sei se é posible, hai que mirar sobre todo a seguridade dos nenos e este tipo de historias. Vale? Teñen que ser recintos, xa sabes. Do plan de mantemento de medio ambiente, se nos pasas o listado todo o que deste por escrito, pois facemos por incluílo, ainda que algunha cousa xa está prevista en algunha actuación, pero bueno, mellor se non las pasades por escrito, miramos de tal. Do paseo de Esteiros xa o comentamos aquí tamén, vale? Eu nunha das últimas reunións que tuve con Eimil, de feito lle decía que o ter o proxecto feito nos facilitaba ao Concello de Muros poder facer algunha actuación se houbera ou pareceran cartos. Porque claro, o que non nos parece moi acertado é facer inversión en ese paseo de Esteiro e que logo non se adecue ao proxecto que nos din que está elaborando costas. Entón, a ver se non tarda e nos dan en breve unha boa noticia e logo podemos ir actuando dende costas e dende o Concello. Da unitaria de Portugalete é algo que, a verdade, aínda non miramos, sabemos que está en moi mal estado e que é peligroso e teremos que acometer en algún momento. Polo menos pero bueno. podar as árbores que dan á estrada, porque están encima dos... E esas árbores non están incluídas no contrato? Esas non? Está cerrado. Está pechado. Pois hai que miralo. Ten unha reja, ten unha valla. Vale. Desa gaiola de salmón, pois, bueno, nos ponemos en contacto ca cofradía a ver se sabe algo, se nos comunica algo ou coa Consellería do Mar. Nós tampouco temos constancia e coñecemento de que vayan a colocar máis gaiolas de salmón. Non, se gaiolas Dende tuvo logo, unha semana no Porto, por lo menos. sí, pero non preguntamos. Dende logo, a postura miña particular sobre as gaiolas de salmón é que non estean e que se retiren e miraremos a ver que pasa. Falo da miña particular. Logo, consultarei cos membros do goberno e tamén non podemos facer coa corporación. En algún caso xa se ten manifestado públicamente, aquí en Muros houve unha manifestación hai anos por esas gaiolas de salmón para que non se instalaran naquela ocasión. Como mínimo estaban Partido Socialista e algúns membros dos que estamos aquí. Entón, bueno, é algo que a min particularmente non me agrada. A grada de Sel vaise sacar, é unha instalación provisional que se puxo para a estrea da obra de Chévere e que logo, por petición da Asociación do Castelo, quedou para o monólogo que organizaron, para a noite de risas que organizaron para a fin de semana. Pero só para iso. Aquelo está destinado ao Museo do Mar e todas estas actividades e actuacións que se están facendo son mentras non hai un Museo do Mar ali como tal. Non é que vai a ser o destino definitivo. Tamén xa o dixen en máis ocasións. Vale. Pasa que mentras está utilizable para este tipo de eventos que atraen a moita xente, pois nos parece interesante aproveitalo, pero non porque nos pareza que sea o uso que deba ter. Nos parece que ese uso, o sitio ideal, o lugar ideal, é o Cine París, cando se dea rehabilitado, pero creo que todos somos conscientes de que eso require moitos cartos, moita inversión que temos que buscar. E entón aí intentaremos acollernos a subvencións. Falando de acollernos a subvencións, co tema do Banco Obradoiro, pois tamén estamos valorando xa a posibilidade de solicitar algunha subvención para poder actuar no Banco Obradoiro.
Si podemos acollernos a ela, estupendo, se non, tenemos que ver a maneira de facelo de xeito directo, porque hai zonas que están en moi mal estado. E o resto, creo que non me queda nada, non? O resto eran rogos. Paseo Marítimo de Louro, Miradémolo. A relación que pedías das obras. Salteime unha que nos parece prioritaria e que se canto antes que se faga, que é o tramo que hai en Creo que pasa pola zona da Cheminea, que se chama, polo lugar da Cheminea, que está moi defectuoso, a costa esa, o resultado está feito un Cristo, falando vulgarmente, e ademais, hai unha baixada, hai unha recollida de augas, unha tubaxe que está totalmente deteriorada, que se pode atascar en calquera momento, e queremos que esa zona é prioritario que se amañe canto antes. Na que vai da Chimenea a Trión. Vale. Queda o tema do DSL, que non sabemos se falaxedes con Telefónica ou non. A DSL, Tono, tu vestes algunha novedade máis? Con Orange, a semana que ven temos unha reunión, a ver se nos traen xa directamente unha solución directa para o veciño. A parte está o tema da antena de Vodafone e todo, e están tamén pendientes dunha oferta de Vodafone. Esas son solucións que aportan empresas privadas, está ben, pero que Telefónica é a que ten a obriga legal de dar o servizo. Perdón. Telefónica é a primeira que tiña que ter a obriga de facelo e Telefónica ainda non respostou o que lle comentamos. Centrade tamén os esforzos en insistidelle a Telefónica que cometa esa hora. O cableado, o problema principal que ten Telefónica é que unha das estacións do cableado está en Muros e a outra está en Esteiro. Esa zona queda no medio, que é o que me comenta Telefónica. Que van mirar e que van cablear, pero hasta ahora non supemos nada. É un problema de Telefónica que tienen que resolver eles. O sea, se teñen que facer unha inversión, que fagan. Bueno, creo que están todas, non? Non sei se me quedou algunha, creo que non, porque non me chegaba o papel, pero creo que están todas. Vale. Bueno, pois entón remata o pleno. Moitísimas gracias a todos por asistir e ata outro día. Boa noite.